Bueno, boas noites, un gusto, eu son de Vigo, pero levo moito tempo en Santiago de Compostela e sempre un gusto ir aquí e atoparme cos vos amigos da tres anos, particularmente Alberto e algún máis que xa non está entre nós e que votamos de menos cada vez que visitamos a Coruña. Pero agora vamos a falar de cousas máis antigas, pero yo non tan distintas como as que compartimos Alberto e Maiseu, porque hai cousas na historia da humanidade que son invariantes, non? Como, por exemplo, o sentido da dignidade e a loita pola igualdade social. O que pasa é que 500 anos atrás, claro, era todo moi distinto, unha sociedade moi distinta, pero da que podemos estar orgullosos. Eu coido que o que explicarei hoxe aquí, máis o que coñecedes sobre a revolta irmandiña, chegaremos á mesma conclusión, poderemos estar orgullosos da historia deste país. Bueno, empezar dicindo que hai 30 anos eu estaba rematando a miña tese de doutoramento, o título xa o dixo Alberto, mentalidade de revolta na Galicia e Irmandiña, favorables e contrarios, e Manolo Riba chamoume para unha entrevista no Diario de Galicia, que naquel ano, 1988, dirixía, durou moi pouco tempo, xosé Antonio Gaciño, que tamén foi xornalista aquí en A Coruña durante bastante tempo. Quería que lle falara da miña investigación. E entre as cousas as que falamos, lle expliquei que chamoume moito a atención que 60 anos despois da revolta irmandiña fora maioritaria na Galicia daquel tempo unha mentalidade de revolta victoriosa respecto dos irmandiños do ano mil que gobernaron Galicia entre o ano 1467 e 1469. Quedou aí, e logo a hora de publicalo, destacou en primeira plana, con un titular enorme, os irmandiños venceron, non como non os contaran hasta ese momento. Fun cando me din conta, porque a tese, cando un se mete en eso, pois casi non vive, non? Está concentrado, neste caso, na documentación sobre a revolta e o que pensaban os seus protagonistas e os seus descendentes, que non andaba eu, non? Sí, me din conta de que o que viña dicindo a tradición galeguista dende facía moito tempo de que rematara nunha gran desfeita a revolta irmandiña, pois non coincidía co que eu atopaba na documentación. Pero bueno, seguín adiante, entre outra cosa, teña presa por rematar a tese, e ao leer no Diario de Galicia eso, con todo o impacto que causou, etcétera, pois, en fin, reflexionei algo máis sobre o tema. Claro, isto de que acabou mal a revolta irmandiña ven de un nobiliario de Vasco da Ponte, da Coruña, que onde conta, en fin, con a revolta como foi, sobre todo como terminou esa revolta antiseñorial en Galicia, e Benito Diceto no século XIX publicou o nobiliario de Vasco da Ponte, e a partir de aí, pois durante século e medio ou máis, pois a única fonte para entender o que foi a revolta irmandiña era a que ofrecía Vasco da Ponte, que tiña un punto de vista, digamos, próximo aos adversarios dos irmandiños, que son os grandes señores feudales. Vasco da Ponte era criado da Casa de Andrade, non? E se nota moito, agora de escribilo, aporta moitos datos moi valiosos para este tema e para outros moitos. E Diceto, acríticamente, ou sin darse conta, ou dándose conta, porque toda esa historiografía liberal do século XIX, pois tamén loubaba moito o martirio do loitador, en este caso do loitador irmandiño, entón lle veu caer ben iso e o propagou. Ata hai pouco, hasta que se descubriu unha fonte histórica nova, que é o preto Tavera Fonseca, que foi a base fundamental da miña tese de doutoramento. Aí falan 204
testimonias a maior parte deles populares 60 anos despois da revolta. E din cousas moi distintas das que decía Vasco da Ponto desde o punto de vista nobiliar. Eso pasa constantemente na historia, pero tardamos en atopar unha fonte desas características donde falan os protagonistas e os descendentes 60 anos despois da revolta, non só con simpatía, o peso era moi de esperar, sino ademais con sentimento de triunfo, que foi o que a mí me sorprendeu. Logo afondei nese tema, rematada a tesis, porque nunca abandonei o tema da miña tese de doutoramento como unha teima, e ademais porque, bueno, me invitan, como neste caso, a 30 anos despois para que fale do tema, e é relativamente frecuente, por fortuna, porque iso a min me anima a seguir investigando e a seguir escribindo sobre a única revolución que hubo na historia de Galicia, que foi a grande revolta dos Irmandiños. Claro, o concepto de victoria e derrota son relativos. Por exemplo, segundo, falemos dende o punto de vista dos protagonistas ou o punto de vista dos seus contrarios. Por iso titulaba a tese favorables e contrarios. Pero coido, sinceramente, que é unha obriga do historiador a hora de valorar o que tivo de exitoso ou de fracasado, neste caso un movimento social e político tan importante como a revolta dos Irmandiños, é obriga do historiador que o primeiro criterio que se empregue para investigar e para concluir sea as propias pretensións dos participantes. Se os protagonistas deben ter a primeira palabra, e se foi derrota ou foi victoria, que se valore en función do que les pretendían facer. Eso primeiro. Por lo tanto, vamos a primar o punto de vista dos participantes, que coinciden moitas cousas cos contrarios, pero en outras non, claro, porque estuveron en bandos contrarios durante a revolta e a posrevolta, porque este tema seguiu rodando en Galicia, e eu justamente estudiei na tese a tradición oral favorable e contrario aos Irmandiños entre 1467 e 1674, vendo como se desenvolve unha tradición favorable maiormente popular e unha tradición vinculada aos derrotados naquel momento, que foron os señores feudais, pero que se seguiron estando presentes na historia de Galicia pues a través da nobreza na época do antigo réxime. Tamén o concepto de victoria e derrota é relativo segundo os discursos, polo tanto, non só os discursos que había, que houve no momento, sobre todo inmediatamente despois da revolta, favorables e contrarios, senón tamén os discursos literarios e historiográficos a partir do resurdimento, a partir do século XIX e ata hoxendía. Aí solamente decir que sorprendentemente en este asunto, así como noutro, se avanzou na actualización historiográfica neste asunto, digamos, o discurso galeguista, nacionalista, na miña opinión, como experto no tema, porque fixen a miña tese de licenciatura e doutoramento, e seguí investigando ata o día de hoxe, non hai auténtica actualización historiográfica, porque aínda se lee de que a revolta dos Irmandiños acabou nunha derrota contra o que opinaban os seus propios participantes, e os datos que iremos alumbrando aquí pouco a pouco, irei desgranando pouco a pouco. Tamén o concepto de victoria e derrota podemos decir que é relativo en función do arco temporal, é dicir, de que falemos da curta, da media ou da longa duración. Para distinguir, pois, me referirei aos feitos e como sempre, a propias percepcións dos protagonistas e subdescendente. Hai que decir que 60 anos despois, a maior parte dos 204 testemunhas do preto Tavera Fonseca foran protagonistas directos ou, digamos, testemunhas visuais ou orais. É dicir, o que participaron, porque tiñan edad,
porque foi unha revolta, como sempre pasa na historia de xente relativamente nova, ou ben que viron, porque era demasiado pequeno, pois como se movían os irmandiños, ou escoitaron na súa casa, pois eso, a tradición oral, familiar, cos veciños, etc., nas décadas posteriores. Normalmente as tradicións orais non van máis alá dun século, e eu atopei referencias da tradición favorable ata principios do século XVII, por certo, por parte dos coengos da Catedral de Santiago, porque os cabidos catedralicios xogaron un papel activo na revolta dos irmandiños. Entón, empecemos pola curta duración. Vamos a falar de anos, de 16 anos, que pasan, os que van entre o estalido da revolta 1467 e 1483, que é cando terminamos unha segunda onda de derrocamentos que haberá a partir de 1480. Escollín estos 16 anos porque coido que os protagonistas e os antagonistas son os mesmos en un plazo moi breve de tempo, e porque as idas e voltas da revolta non son algo complexas. Non é unha cousa tan simple que se levantan, dura un tempo e logo remata todo e algúns acordan e outros non se acordan. Non, hai unha segunda volta e ademais a revolta dura 2 anos, que é moito tempo, cousa que non sucedía na época medieval antes, pero xa ao final, conforme nos achegamos a modernidade, as últimas revoltas son máis duraderas e teñen un coido eu unha maior importancia histórica na súa influencia nos acontecementos e nos procesos históricos. Entón, primeiro vamos a falar dos 2 anos irmandiños, do bienio irmandiño 1467-1469. Eu diría que esos dos primeiros anos son de victoria total, pero en eso hai coincidencia de unha banda e de outra, de favorables e contrarios. No preto de Vera Fonseca dice: llamándose Santa Hermandad, tomaron y derrocaron muchas o casi todas las fortalezas de los señores, prelados y caballeros del dicho reino, diciendo que era justo y conveniente al servicio de Dios y la corona real y a la quietud, paz y sosiego del dicho reino. Bueno, entre febrero y marzo de 1467, pues forman as irmandades locais, provinciais, e ten a través de asambleas, donde elixían os cargos principais da irmandade. Os fundamentales eran os alcaldes irmandiños, que moitas veces tamén asumían papeles de dirección militar. Bueno, por exemplo, en Santiago foi onde hoxe é Alameda, viu xente de toda a comarca, porque hai datos de onde fixeron a asamblea fundacional cun representante do rei, e ali elixiron os dirigentes irmandiños. En abril ten lugar a insurrección xeral contra as fortalezas. Moitas delas estaban nas mans da Santa Irmandade, porque como acusaban as fortalezas e os seus propietarios, os grandes cabaleiros, de que transformaran os castelos en niños de malfeitores, en nidos, en castelán, en niños de malfeitores, pois o primeiro que fai a Santa Irmandade, a partir da primeira xunta en Melide, é tomar posesión, sustituindo aos seus señores lexítimos, tomar posesión das fortalezas de Galicia, ¿no? Bueno, algúns señores e os seus alcaldes non facilitaron esa toma de posesión por parte da Santa Irmandade, e houve que tomala por asalto, e a partir de aí se estendeu por toda Galicia unha insurrección no campo e na cidade que acabou con a maior parte das fortalezas do reino. A ver o que conta no preto Tavera Fonseca un ferreiro de Santiago de Compostela: aunque ellos,
refieres a los señores. Helo quisieran impedir e quitar, no pudieran ni eran bastantes para ello. Ansí por la mucha gente y ayuntamiento que andaba en la dicha hermandad con mano armada y contra los dichos señores, caballeros y prelados. Vamos, que era demasiada gente que no podían resistirse a un movimiento armado tan poderoso y tan importante. Los señores pues tuvieron un doble destino, me refiero a las casas señoriais más importantes de Galicia, las que fala Vasco da Ponte. Los más recalcitrantes tuvieron que fuxir, perseguidos por los irmandiños, y los menos recalcitrantes, más moderados, que incluso en un primer momento también entraron a formar parte de la irmandad, y que luego, claro, pues abandonaron cuando vieron que no solo querían tomar el control de las fortalezas, sino también derrocarlas. A fuxida máis sonada foi a do Conde de Lemos cara Ponferrada, que dice no preito Tavera Fonseca foi perseguido por 30.000 irmandiños. É moi bonito, en relación con esta fuxida do Conde de Lemos, o que di unha testemunha, por o simbolismo gráfico, é o seguinte. Les oía decir, xa dicen que moitos eran nenos que logo pues, lle viron ou lle contaron, etc. Por eso di que a veces veu, a veces vin que oín e a veces din con toda claridade que participou. Les oía decir que los gorriones habían de correr tras los falcones. O que dá unha imaxen de vitoria enormemente poderosa de os gorrións, que eran os vasalos, que eran na súa maior parte campesiños, pescadores e artesáns urbanos, porque eran exércitos populares, aínda que participaban tamén pues, a baixa media nobreza, incluso algún coengo de Ourense que participou no derrocamento do castelo Ramiro, pero a maioría das milicias irmandiñas naturalmente eran populares, e entre os populares eran moi mayoritariamente campesiños. Bueno, como estou na Coruña, decir que Enrique Peón fixo unha obra de teatro musical, non sei se algún non viñemos porque eu ya sudei algo, no, como a, no asesoramento histórico non me fixo caso de todo, porque digamos que todas estas obras pues teñen unha parte de ficción, ¿no? Pero él, para darlle forza a obra de teatro, escolleu o lema, que realmente o único lema documentado da Revolta Irmandiña, eso dos gorrios tras los falcóns. E os actores berraban de cando en vez gorrións contra falcóns, entón, ali, para animarse eles e animarse os outros. Bah, non creo que tanto fora que o cantaran, pero que sí que dá esa idea moi clara de un mundo ao revés, que era os gorrións que perseguían os falcóns. Que veredes que as citas do preto de Fonseca están en castelán, pero non porque as declaracións foran en castelán, sino que as declaracións eran en galego e as preguntas as traducían ao galego tamén, obviamente. O que pasa é que os escribáns dominaban a traducción simultánea e conforme tomaban nota precisa e vamos, e sin resumes, sin nada, bastante literal, a veces sí, escapaba palabras en galego, como neste caso Falcón, non? E bueno, eso é a imaxe da vitoria da revolta no seu inicio, que dura pues, hasta dous anos, os dous anos de poder irmandiño. Logo veñen os derrumbamentos masivos. Outra cosa que decían as testemunhas, decían que non quedara ninguna, o sea, que o propósito era que non quedara ninguna, porque toda a ira dos vasalos estaba concentrada contra as pedras, ¿no? E a mostra maior, máis importante de poder irmandiño era derrubar as fortalezas e que non quedara pedra sobre pedra. É unha frase que hoxe se utiliza, que non quede pedra sobre pedra.
Bueno, ás veces decían que derrocaran todas as fortalezas menos Pambre. Pambre está documentado de que se librou. Pode que houbera en alguna, bueno, hubo bastante resistencia, hubo que tomarlas por asalto, ¿no? Pero despois, cando dominaban xa toda Galicia, puideron derrotala, pero non. En parte, creo tamén que lles gustaba poder decir que derrubaron todas, menos Pambre, que se día recuperada, restaurada e propiedade pública, unha maravilla, non? Eu teño, pues, ben documentadas unhas 150 fortalezas, castelos, casas torres, pero probablemente as derrubadas podan ser dúas ou tres veces máis. O 6 de xullo de 1467, cando levaban xa dun meses e pico derrubando fortalezas e asaltándoas en moitos casos, ¿no? Nun caso único, a cidade de Tui estivo asediada durante un ano enteiro, porque, bueno, conseguiu Álvaro Pérez de Soutomaior pues defenderse ali e expulsar aos irmandiños da vila, un caso único. Nas demais cidades de Galicia, pues, naturalmente, os propios concellos axudaron a crear a irmandade, polo tanto, eran irmandiños desde o primeiro momento. Pero bueno, durou porque hubo que facer asedios, hubo que facer asaltos e lles levou uns meses. O 6 de xullo de 1467 consiguen que o rei Enrique IV lles dea unha carta dando por vos os derrocamentos en Galicia, ¿no? Bueno, él tiña un interés político moi concreto, estaba en guerra civil pola coroa de Castela coa nobreza de Castela, que se apoiaba nun adolescente que era o seu irmán, o príncipe Alfonso, e sabía que era moi potente a Santa Irmandá de Galicia e interesaba políticamente o apoio, e tuvo que, en fin, aguantarse e darlle o apoio para conseguir que Galicia seguira sendo do rei lexítimo Enrique IV, que lle costou, porque él pretendeu, cando a revolta empezou, de que respetaran a fortaleza dos nobres amigos personais do rei. E non lle fixeron caso, porque por derrocar hasta derrocaron as fortalezas que algúns cabaleiros irmandiños tiñan. Se non fixeron distingos ningúns. Nese sentido, por ese sentimiento igualitario e emancipador, diríamos, así, que tiñan os irmandiños. Bueno, vi moi ben ese apoio de Enrique IV, porque nese documento se pedía aos alcaides que defendían as fortalezas que seguían asediadas que as entregaran á Santa Irmandade, sabendo que a Santa Irmandade as iba a derrocar. Se foi un gran éxito, diríamos, ose político dos irmandiños, conseguir o apoio de Enrique IV nun momento de vacío de poder na coroa de Castela pola causa de que había dous reis, o Alfonso XII, que era o irmán pequeno, que era unha marioneta da alta nobreza de Castela, e o rei lexítimo Enrique IV. Bueno, o poder irmandiño durou dos anos, é moi extraordinario para unha revolta medieval. Eso só acontece nas portas da modernidade, porque a Chancarrie francesa, non sei, en 1358 durou 15 días, e foi moi distinto disto, porque eles mataron xente e os mataron a eles tamén despois, cando terminou a revolta, pero bueno, século e medio despois as cousas eran moi distintas, tamén porque os vasalos tiñan moita máis experiencia de como facer revoltas, porque hubo bastantes ensaios previos á grande revolta de 1467. Vou dicir algo que se sabe pouco, non é porque non insista neso, pero se sabe pouco, e os políticos, ademais, como estes temas non lle interesan a moitos deles ou a unha gran parte deles, pois menos, non? E é que durante eses dous anos gobernou Galicia o que ele chamaban a Xunta Xeral do Reino de Galicia.
Entonces, é moi habitual que as irmandades se coordinen a través dun órgano de goberno e de coordinación das irmandades que se chama a Xunta. É a razón de por que o autogoberno, a institución do autogoberno en Galicia é Xunta, pero tamén é en Asturias, Xunta, e tamén é en Extremadura, e tamén é en Andalucía, en todos os casos teñen a súa orixe, igual que en Galicia, nas irmandades de finais da época medieval. Bueno, aquí ten especial valor, porque a Xunta Xeral do Reino de Galicia, que se reúne 4 ou 5 veces, tiña un carácter asambleario e era, digamos, era órgano legislativo, executivo e judicial, todo ao mesmo tempo, e tiña certo carácter asambleario. Tardaba un mes en reunirse, se reuniu nos sitios principales, a primeira en Melide e a última en Ourense, tamén en Santiago, en Betanzos. Están máis ou menos documentadas gracias ás testemunhas que participaron nelas e que nos informan a través do preito Tavera Fonseca. No, bueno, eso era o órgano superior do movimento irmandiño, pero había unha rede de irmandades que cubría toda Galicia, de irmandades locais, porque elixían al alcalde irmandiño entre xuntándose dúas ou tres parroquias, e logo había tamén un órgano provincial naquela época, eran as diócesis, era as diócesis, e no caso de Santiago, a arquidiócesis, ¿no? Antes, un momento bastante estructurado, xa digo que hubo irmandades previamente, revoltas previamente, estaban realmente preparados e sabían a donde querían ir. Durante esos dos anos viven sin señores, porque os señores están derrotados e están sin fortalezas e saber eles, como nos lo conta un clérigo de coro da Catedral de Santiago de Compostela, Rui Vázquez, que, bueno, tiña dos, dúas ou tres parroquias para o seu mantenimento, pero sobre todo era un home da catedral que está durante a revolta, coincide de que está copiando en galego a crónica de Santa María de Iria para seu amo, que era un coengo importante, leira da Catedral de Santiago. E non resiste a tentación de aproveitar que está copiando de diversos manuscritos unha historia de Iria, que era a diócesis de Santiago de Compostela, antes de que descubriran ou inventaran o sepulcro con restos de Santiago o Maior, ¿no? Entón, é moi interesante, digamos, o testimonio culto, que non é información administrativa nin é recordo posterior, máis valioso que temos, porque é un cura irmandiño que fala e nos dá a medida de hasta que punto a base da Igrexa estaba comprometida coa revolta irmandiña. E di nun galego bonito, bueno, pois eso, en 1468 pasaras a un ano da revolta, levaba un ano no poder a Santa Irmandade do Reino de Galicia. Di, levantouse toda a terra con a Santa Irmandade, en tanto que nunca deixaron fortaleza en todo o Reino de Galicia. En isto foi, e isto foi, pola mala vivenda dos cabaleiros que non facían senón furtar e roubar. Ficaron a tais ben como o primeiro día que nasceron, sen terras e sen vasallos. Tanto hubo unha ruptura de vasalática total, é dicir, os señores quedaron sin poder e sin vasalos. E eu di, pois, é unha testemunha directísima, etc., e con evidente satisfacción. Non seguín todo a media página que redacta, porque non ven ao caso, pero el pensaba, un pouco sacando información do Apocalipsis de San Xoán, era milenarista, de que Deus castigara
utilizando como ferramenta santa irmandade aos cabaleiros do Reino de Galicia polos seus pecados. O primeiro pecado era que se apropiaran dos bens da Igrexa, que foi a primeira víctima desta nobreza tan levantisca e tan agresiva que os irmandiños derrotan en 1467. Por lo tanto, estamos son dous anos que non pagan rendas e non son vasallos de señores que non están. E os que están, como Suelo Gómez de Soutomaior, que andaba escondido na casa dun vasalo, nun campesiño, tampouco é que o perseguían, porque en eso foron moi moi inteligentes, pero non tiñan poder ningún, por lo tanto non cobraban a renda. Hai documentación da casa de Andrade queixándose que, claro, durante dous anos non cobraron as rendas, estaban moi empobrecidos e por riba pois co patrimonio dos seus castelos destruído completamente, non? E entón, nese sentido, foi unha revolta antiseñorial de libro, non? Clásica e moi exitosa no que toca eses dous anos de vixencia do poder irmandiño. Bueno, logo ven un período de reacción que son os anos 70 do siglo XV, entre 1469 e 1480. Eu falaría aquí, neste caso, de media derrota e media victoria para uns e para outros, porque, naturalmente, os irmandiños, pois, claro, xa explicarei como, pois xa non poideron seguir exercendo o poder conquistado coa insurrección de 1467, pero os señores no proceso de restauración señorial tampouco consiguen os seus logros. Como se chega a esa situación? Como termina a revolta de 1469? Na primavera, sempre na primavera, non é unha casualidade, é que non só en Galicia, podíase pensar que en Galicia, en toda Europa as guerras e as revoltas se facían cando facía o tempo, non? Porque, entre outras cousas, era moi complicado con armas blancas, como facían eles, pensar no medio da chuvia e do barro, ás veces. Entón era unha época bonita para se rebelar, non? E para se levantar. Na primavera de 1469 entra en Galicia tres exércitos, un de Portugal dirixido por Pedro Madruga, un que ven de Castela dirixido por Arcebispo Fonseca e un que ven de León dirixido polo conde de Lemos, e os irmandiños perden as batallas en campo aberto. Bueno, entre outras cousas, porque non tiñan onde refugiarse, porque as fortalezas as botaron abaixo, entón non podían facer un uso militar os irmandiños dela para defenderse dos exércitos da contrarrevolta, non? Bueno, se o fixeron nas cidades, saberemos con que resultado, pero non no campo. E no campo, pois a superioridade militar dos exércitos señoriais pois era grande, entre outras cousas, porque tiña unha poderosa cabalería, e os exércitos irmandiños era sobre todo infantería. Había fidalgos e cabaleiros tamén, pero tiñan sobre todo infantería. A batalla decisiva foi en Valmalise, perto de Santiago, non puden atopar o sitio de unha maneira seria, documentada, e aí se xunta o exército de Pedro Madruga e do arcebispo Fonseca e os derrota militarmente. A partir dese momento, digamos, deixa de funcionar a Xunta Xeral do Reino de Galicia, naturalmente, e comeza dende a propia primavera de 1469 un tira unha flosa entre os señores que querían recuperar as súas jurisdiccións e así os irmandiños que claro, pois se resistían na medida en que podía. Non podían moito no campo aberto, pero sí nas cidades e vilas. Todas, sin excepción, aguantaron a arremetida da reacción señorial, e os señores tardaron mínimo dous ou tres anos en ser aceptados nas cidades, ¿no? en as vilas, e en algúns casos, pois con por exemplo, en Rivadavia, 1470, a condesa de Santa Marta, a viúva do señor de Rivadavia, pois foi a lance
executada con lanzadas por los veciños nun intento pola parte dela de recuperar o señorío de Rivadavia, cousa que na época da Santa Irmandad non pasaría, porque tiña moi claro que o de respetar a vida dos señores e dos cabaleiros o que de valeu de moito cando terminou a Irmandade. Por tanto, manteñen as cidades e as vilas, porque os concellos irmandiños aí se manteñen firmes, non que saliu gratis, porque agora falaremos do caso de Santiago, hubo asedios tamén das cidades, pero é moi difícil tomar unha cidade medieval, amurallada, ben defendida. O máis destacado neste período reaccionario, nos anos 70, os 10 anos que siguen a revolta irmandiña, é que non houve represión. E salen da fin da revolta, salen coas súas forzas intactas, incluído as forzas militares, porque as armas daquela eran, pois sabemos todos, eran espadas, eran lanzas, escudo, a mellor un casco para proteger a cabeza, puñais, etc. Por lo tanto, en todas as casas había, non? E nalgúnas incluso había vestas, ballistas, vestas, etc. Por lo tanto, as tiñan na súa casa e tiñan as súas forzas intactas. Temos un testimonio estupendo sobre o tema de se houbo ou non houbo represión. Non é porque algúns non quixeran que houbera. Pedro de Cela se xuntou ao conde de Lemos, escapou de Galicia, se xuntou ao conde de Lemos en León e viu co exército do conde de Lemos. Chegado a Galicia, pois bueno, intenta cada quen recuperar o conde de Lemos, Lugo, fundamentalmente, Monforte, Pardo de Cela, pois a zona de Mondoñedo, etc. E unha testemunha do preto de la Fonseca de Monforte conta o seguinte, a súa peripecia personal, un dos que participaron na revolta. Fullera por miedo del dicho conde, e que el dicho conde les asegurara e ellos tornara. Al dicho tiempo, Pedro Pardo Mariscal disera al dicho conde que hinchiese los carballos de los dichos vasallos, e que el dicho conde disera que no quería que no se había de mantener de los carballos. Cando ven o exército do conde de Lemos, fuxen os mandiños, natural, non? E o conde dixo que regresaran, que os asegurou, e eles regresaron. E entón Pardo de Cela lle di que colgara dos carballos aos vasalos como escarmiento pola revolta, o cual, bueno, pois noutras revoltas medievais, pois era eso o que se facía. Bueno, carballo non di roble, outra vez nos atopamos con interpolacións de palabras galegas. E o conde de Lemos, que tiña unha súa retranca, porque non, a retranca non é unha cousa recente, moi antigo, dixera que non había de manterse os carballos, porque quen se mantén dos carballos? Os cochos, das velotas, non digo eu. Tiña seu humor, bueno, o que tiña mellor humor de todos estes señores, o máis listo era o conde de Lemos, e o que tiña, o máis bruto era o Pedro Madruga, pero Pedro Madruga tiña moi bo un humor excelente tamén, excelente. Chegou tarde a batalla de Valmalise e dicía: esperade que non me quero perder estas bodas, decía, ¿no? Fixo outras trapalladas ali, se disfrazou con roupas de xente común, e como se fora un infante, estaba Pedro Soria ali, dijo: a don Pedro, porque claro, igual non nos seguían si veían que era Pedro Madruga, así, era un pouco payaso, pero tamén podía ser bastante cruel cos seus enemigos. Por lo tanto, sí que houve se discutiu o tema de reprimir ou non, e a decisión de non reprimir do conde de Lemos é moi importante, porque Vasco da Ponte di del que era a luz dos cabaleiros de Galicia, era, digamos, de un abolengo moi antigo,
que viña dos castros, etcétera, y era o señor de Galicia con máis prestixio entre os propios señores de Galicia, e era listo, e era unha persona lista e inteligente, e obviamente, en fin, si se escapaban das súas terras, os vasalos, pues bueno, e foran tantos, e fora tan masiva a revolta que habría que ver de pasar páxina para que volveran ao rego do réximen señorial. Os datos que eu atopei todos non confirman que non houve represión, senón salería por todos os lados. En primeiro lugar, Vasco da Ponte o proclamaría con altavoces, non houve, e non atopei datos. O momento foi moi irresistible, e tamén non houve represión, porque eles, digamos, tuveron a inteligencia, xa dixen antes, de que cando tiveron algúns señores fuxiron, outros quedaron no exilio interior, andaban por aí, no? E puderon vingarse deles e das súas familias, pero non o fixeron, e non o fixeron conscientemente. Hai un episodio parece de teatro, moi dramatizado, que aparece no Preto de Vera Fonseca, e é que están un señor coa súa familia pechado, refugiado nun mosteiro, que, como sabemos, en toda época medieval, pues, a igrexa, o mosteiro, pues, era lugares de refugio, etc. E entón aparece un alcalde irmandiño local, probablemente un campesiño, ¿no? E o señor, pois para deixar un ridículo, se quita o bonete que leva o sombreiro, que, bueno, é un bonete que se chamaba, e o alcalde irmandiño lle dixo: poña usted o bonete e dea gracias a Deus porque lle respetamos a vida. Sabía moi ben o que estaban a facer. Os mortos que hai na revolta, pois, bueno, son ou ben algunha execución sumaria de delincuentes antes de que estalara a insurrección, e logo, pois, claro, as consecuencias dos enfrontamentos militares. Pero tendo a posibilidad, non se vingaron no corpo nin dos señores nin das súas familias. Logo, outro dato interesante tamén que explica isto que estou dicindo, as consecuencias de que non houbera represión, é que os dirigentes morreron na cama. Porque temos o caso moi chamativo de Xoán Domínguez de Liñares, un cambiador de Santiago de Compostela, que 30 anos despois sigue sendo resedor do Concello de Compostela. E morre 25 anos do Preto de Tavera Fonseca. A máis, coinciden os datos coetáneos, administrativos, co que din as testemunhas. Morreu hai 25 anos, a ver que non acertan tanto, pero neste caso foi exacto. E estos, hubo continuidade de dirigentes, e nestas historias, pois, unha década de, neste caso, de reacción señorial, os contactos se mantiñan cos dirigentes irmandiños. A irmandade como tal non funcionaba, pero os contactos personais existían hasta o final. Se reunían por a súa conta, sin dúbida alguna, no mundo feudal non hai estes estados absolutos, dictatoriais, que controlan a todo o mundo, nin hai posibilidades técnicas de que iso fora posible, por tanto, había certa libertad de movilidade. A irmandade, despois de 1469, sigue existindo mentras están vivos os dirigentes irmandiños, e mentras se moven información de un lugar a outro de Galicia, se moven documentos de un lugar a outro de Galicia. A mí, se coincide, falarei algo disto, de algún documento, ¿no? Por lo tanto, un final sorprendente, non? Para que teña unha idea de que a historia de que a xente se revela, logo veñen os señores, os poderosos, e matan a todos. Se unha historia simplista, con iso unha historia non se pode ir a ningún sitio, entre outras cousas, porque houve revolucións importantes que triunfaron, e outra cousa, que houve revoltas de diverso nivel, etc., que triunfaron tamén, e saberemos, ademais, o contexto histórico que explica o éxito da revolta irmandiña.
Entonces, logo, Santiago, prometín que falaría de eso. Santiago exercía un pouco de capitalidade, non só religioso, sino política en Galicia tamén, simplemente porque era capital do maior señorío feudal de Galicia, que é a terra de Santiago, e o que, tamén o que pasaba ali influía moito en Galicia. Fonseca, logo da batalla de Valmarixe, asedia Santiago, se coloca ali no convento de San Francisco, o firen con unha frecha, etcétera, estuvo a punto de morrer, porque daquelas infeccións, claro, non se combatían como hoxe, e non logrou, porque é moi difícil tomar unha cidade por asalto, porque estaban todas, pois, tiñan pozos, estaban con toallas para sobrevivir, etcétera, tiña moita experiencia, ademais, todas, pero especialmente Santiago de Compostela, porque antes da revolta irmandiña, pois había moita anarquía nobiliar, hubo revoltas antes, etcétera, etcétera. Entón, o arcebispo Fonseca pacta cos irmandiños, vamos, co Concello de Santiago, pero o Concello de Santiago é o único que o teño ben documentado. Os alcaldes da cidade eran os alcaldes da Irmandade, coincidían nas mismas persoas, e seguían estando ali, eran os mesmos. O que pasa que a Irmandade, claro, non estaba coordinada, non tiña milicia nese momento, etc. Entón, pacta dúas cousas con eles. O primeiro, respetar, si aceptan de novo, digamos, volver ao señorío da Igrexa de Santiago, pois acepta respetar os usos e costumes da cidade. E logo, algo que é tremendamente importante, a non reedificación das fortalezas derrocadas en toda a terra de Santiago, que é o que provoca, eso cumplindo Fonseca, cumpliu o seu fillo, que tamén se chamaba Fonseca, fundador da universidade, e todos os arcebispos anteriores, o cual desatou a ira do arcebispo Tavera en 1526, que era un prelado cortesano, etc., que non tiña nada que ver con Galicia, e que sustitúe ao arcebispo Fonseca fillo como arcebispo de Santiago, cando o Fonseca fillo, que foi o fundador da Universidade de Santiago de Compostela, vai de arcebispo para Toledo. Entonces chega aquí Tavera da corte e dice: pero como pode ser que non se exixiran danos a xente que derrubou esta, todas esas fortalezas, porque era patrimonio da Igrexa, ¿no? E fai responsable a Fonseca pai e Fonseca fillo de neglixencia, porque un abade, un bispo, un arcebispo tiña como responsabilidade, digamos, preservar o patrimonio inmemorial que é do conxunto da Igrexa, non dele en particular. Entón Fonseca dice que foi un movimento irresistible e ademais xusto, e polo tanto que nin se planteou a posibilidade de reedificar, e ademais porque chegara, tiña un problema, e é que cando volve ao arcebispado de Santiago se atopa que os cabaleiros que o acompañaron para loitar contra a Santa Irmandad se volveron contra él, intentando ocupar as jurisdicións do arzobispo de Santiago, que sempre consideraban como unha parte débil. En general pasaba con todos os obispos, os bispos e con todos os abades, que claro, non tiñan esa preparación militar, ainda que o arzobispo de Santiago chegaba lle ben, pero en general non tiñan esa preparación militar que tiñan os señores laicos, que eran os cabaleiros. Bueno, entón, primeiro, se quería que o aceptaran en Santiago, e polo tanto en toda a terra de Santiago, tiña que aceptar as condicións que lle ponían, e nesas condicións estaba a non reedificación de fortaleza, e 60 anos despois pues, seguían derrubadas. Houve algunha excepción, pero pactada cos veciños e cos concellos correspondientes. Alonso de Lanzos, un dos capitáns irmandiños máis importante, axuda, ademais, a Fonseca na guerra que tiña contra a Casa de Altamira, os moscosos e outros cabaleiros que querían facerse cos vasalos e coas subdivisións da Igrexa de Santiago. Entón, aí se produce unha situación curiosa donde os irmandiños, neste caso, se alían con Fonseca contra os señores laicos, contra os cabaleiros, ¿no?
Entonces, o que consiguen os irmandiños resistindo nas cidades é romper a unidade señorial, a unidade da clase señorial, o cual lle permitirá sobrevivir mellor a todo esa década dos anos 70 de reacción señorial. Claro, sabedes, si, o condado de Lemos era señorío laico máis importante de Galicia, e ali, por decisión do conde, non hai represión. Si, menos no arzobispado de Santiago, que ni siquiera se reedifican as fortalezas, e os dirigentes irmandiños colaboran con Fonseca contra o que lle parecía un enemigo maior para ele, que son as casas nobiliarias posirmandiñas dirixidas por verdadeiros tiburóns, algún deles como o primeiro conde de Altamira, que fora ao principio dirixente irmandiño, capitán irmandiño, pero logo se cambiou e heredou a súa casa e, bueno, lle fixo frente aos irmandiños aliados, neste caso, co arcebispo Fonseca. É moi importante, porque cando digo que a Terra de Santiago, o maior señorío feudal do Reino de Galicia, que ocupaba toda, prácticamente, a provincia da Coruña, ou a parte da de Pontevedra, non era, decidía o que pasaba no resto de Galicia bastante, e neste caso, en como rematar a revolta irmandiña, coincidindo co conde de Lemos, pois foi definitivo, e iso explica como ese tipo de alianzas e de situacións impiden que a revolta irmandiña terminaran como outras anteriormente, como moitas revolucións, algunhas revolucións e algunhas revoltas, incluso na época contemporánea, con unha gran represión. Os señores laicos máis duros intentan, nos anos 70, reedificar algunhas fortalezas, o logran en pequena cantidad comparado con número de fortalezas derrocadas, durante outro fracaso relativo, teñen que forzar aos rebeldes, ex-irmandiños, pero eran as mesmas persoas, e se crea unha tensión moi forte, non? Lles costou, lograron reedificar algunhas. Fixadevos como reaccionan os irmandiños a ese intento de reedificación de fortalezas. Un mercador de Noia, no Preto de Fonseca, di que se os señores quixeran pedir danos por os derrocamentos, están falando de eso, e no caso das reedificación peor, porque amenazaban con unha nova revolta, etc. Pero no caso dos danos, saberedes por que é importante, dos derrocamentos, de que se tiñan que pagar os que as derrobaron ou non, que era a maioría da popular e con a axuda de algúns fidalgos e de algúns burgueses. Se os señores quixeran pedir danos polos derrocamentos, e ora ven literal o que ven na declaración, a las personas de la hermandad se alborotaran e se supieran dar al diablo e se tornaran antes moros. Se antes iban, se votaban, se facían do demo, ou se facían mouro, non sabían o que era o argumento máis poderoso que pagar o derrocamento de unhas fortalezas que estaban moi ben donde estaban, e a máis eles presumían con parte de razón de que tiñan para eso o permiso do rei e desde logo a axuda divina. Esa se encargaba o cura Ruy Vázquez dos Cabidos e a parte mayoritaria da igrexa que estaba apoyando aos irmandiños de justificar de unha maneira religiosa o susto e conveniente que era tamén para Deus, o que fora tamén para Deus, a revolta dos irmandiños. Bueno, outra dificultad que tiñan para a restauración feudal os antigos señores das fortalezas é que despois de Valmalinje, cada quen se vai ao seu lado, empezan a pelesar entre eles, e volve outra vez a anarquía nobiliar e as guerras internobiliarias polo control de xurisdicións e de vasalos, que está entre os motivos principais da formación da Santa Hermandade e da insurrección de 1467. Bueno, os concellos irmandiños
que son, diríamos, os que están máis na, diríamos, os en na política, non? Porque os campesiños máis ben entran na historia con moita forza, eles son coa plebe urbana os que deciden pasar da fase de control das fortalezas á fase de derrocamento das fortalezas, pero a política máis ben se facía, como diríamos, os nas cidades. E ali son moi hábiles porque como os nobres estaban enfrontados entre sí, pois eles pactan con uns para enfrontarse a outros. O fixeron apoiar a Fonseca contra o conde de Altamira, pero en outras zonas, por exemplo, na Barbanza, apoiaron a Pedro Madruga contra o arcebispo Fonseca, etc., que foron aí moi listos. Por lo tanto, digamos que esos anos 70 de reacción señorial son anos de anarquía nobiliar favorecida por unha guerra dinástica entre 1476 e 79 pola sucesión da coroa de Castela, na que Fonseca e Madruga están en bandos distintos, Fonseca apoyando a Isabela Católica e Madruga apoyando ao rei de Portugal, pois é un símbolo, porque eles, os seus exércitos foran os que derrubaran, pois, bueno, cantos anos antes, 7 anos antes, aos irmandiños, que derrotaron os irmandiños na batalla de Valmalise, e logo se enfrentan durante 3 anos en Galicia pola sucesión na coroa de Castela, pois 7 anos despois, xa vos digo, todo eso, claro, favorecía que a sobrevivencia da Irmandade. Os anos 70, además, que siguen a revolta irmandiña, os conflictos entre señores e vasalos, lóxicamente, porque pretendían os señores restaurar o sistema feudal, e os vasalos viñan de vivir 2 anos sin señores, ¿no? Se les facía moi difícil, ¿no? Volver a aceptar, digamos, o xugo feudal. Entón, a época inmediatamente anterior á revolta irmandiña tamén é de moitos conflictos, non? Pero despois da revolta se duplica o número de conflictos en Galicia, o cual quere dicir que hubo unha resistencia enorme á restauración señorial. Por lo tanto, neste contexto de gran inestabilidade, de conflictividade social grande, a restitución señorial non se chega a normalizar despois da revolta irmandiña, nin nesos 10 anos que siguen a revolta, nin nunca. Nin nunca, si falamos como nunca, de que volve o feudalismo medieval característico de fortalezas e de característico do século XV. Por tanto, nin victoria, nin derrota pa uns e pa outros, un empate. E o desempate ven en 1480 con Acuña e Chinchilla, que son, os envían os reis católicos, porque se estaban nos inicios do Estado moderno había interés en que o Estado tivera presencia en Galicia, cando en Galicia que mandaban eran os señores, cada un na súa jurisdicción. Todo o último período de tempo, que son os 3 anos do que vou falar nesta valoración de curta duración sobre o resultado da revolta irmandiña entre 1480 e 1483. Se hoxe chamo a segunda volta da revolta irmandiña. Aquí chega como gobernador Fernando da Cunha, que era un cabaleiro moi aguerrido e con uns valores moi claros, como parte da corte, ¿no? Moi antiseñoriais e moi modernizantes, como diríamos hoxe, ¿no? Viña acompañado do licenciado López de Chinchilla, un xurista, e do que chama o arcediano de Camaces, Antonio Paz, este último encargado de controlar unha nova irmandade. Os reis católicos crean unha nova irmandade en 1477, 3 anos antes, que, por exemplo, en Lugo estaba dominada polo conde de Lemos. Entón, o arcediano de Camaces a pon ao servicio do Estado, e aquí ven, pois eso, o que eu chamo, pois, a segunda volta da revolta irmandiña nun contexto político moi, moi distinto. Pero, en todo caso, os que viñan agora, os que viñeron aquí a seguir derrotando irmandades, teñen os mismos enemigos que os irmandiños en 1467.
Que falen os documentos. No peto da Vera Fonseca, as testemunhas din, unha, tornaron a derrocar as fortalezas nuevamente fechas que se hicieron despois de pasar as hermandades. O método. Como lo habían fecho los pueblos y gente común de dichas hermandades, as de 1467. Realmente había unha percepción de continuidade entre a revolta de embaixo de 1467 e a revolta antiseñorial dende enriba, animada polos enviados do embrión de Estado moderno que se estaba creando entre Castela e Aragón. Bueno, hai testemunhas de Vera Fonseca que participaron no derrocamento da Irmandade Popular, nos derrocamentos que fixo a Irmandade Popular, e volven a participar de novo nos derrocamentos que dirixían a Cuña, Chinchilla e o arcediano de Camances. Realmente, o que fan é reunir de novo as milicias irmandiñas. E di outra testemunha: estaban tan fuertes con el gobernador que aunque parecía que aún parecía que mandaban como de primero. Se sentían fortes outra vez despois de 10 anos de dificultades, de anarquía, de reacción señorial. Outro: derrocaban de novo, di, en nombre del rei e de la Santa Hermandad, que como asaltaban os castelos os irmandiños, decían viva el rei, a un rei que no momento que se iniciaron os derrocamentos non estaba, non tiña aprobado como algo, en fin, que o Estado apoyaba, bueno, o Estado que tiña Enrique IV na Guerra Civil, que era ben cativo. Pero bueno, eles falaban o nome dun rei imaginario tamén porque eles conviña, ¿no? E dice, outra vez derrocaban de novo fortalezas en nombre del rei e de la Santa Hermandad. Para gañar, digamos, a confianza dos irmandiños para ir contra os señores feudais que volveran a Galicia e estorbaban a formación do Estado moderno, os reis católicos fan un documento apoyando a revolta de 1467. Bueno, máis ben o rei Fernando de Aragón. Unha testemunha dice que viu ler unha provisión, unha carta del rei don Fernando que mandara quitar daños de los derrocamientos de las dichas fortalezas a la gente de la comunidad que las derrocara. Outra vez co problema de que lle pedira pois danos, cartos en definitiva, para por os danos que produseran no patrimonio nobiliar. E o rei Fernando de Aragón, Fernando Católico, marido de Isabel a Católica, fixo un documento que é o cuarto documento que anda por Galicia dende que se formou a Irmandade. Hai un que fixo Enrique IV para que se formara, outro que xa fixo en mención, é o único que se conserva íntegro, de aprobando os derrocamentos, outro que fixo Enrique IV despois da revolta irmandiña antes de morrer en 1474, dicindo que se fixeran baixo a súa autoridade, e o día ademais ao Concello de Betanzos antes de morrer, cando lle concedeu a Feira Franca, e dice que vosotros que fuisteis cabeza de la hermandad que con mi autoridade pues, pacificou Galicia, etc. E un cuarto reis católico nesos primeiros anos, que é moi importante porque de esa maneira os conquista para que lle axuden a dominar os señores feudais que volveran a Galicia en 1469. Confirman este posicionamento do Estado moderno pois os cronistas, por exemplo, o cronista Pulgar, que nos dá o dato de que foron do número de fortalezas reedificadas que foron derrubadas polos exércitos dirixidos por Acuña e o arcediano de Camances, 46. Unha cantidade importante. Quero dicir que as que reedificaron, pois as volveron a tumbar. É moi importante porque o cronista Fernando de Pulgar é o secretario de Enrique IV que asina o documento autorizando os derrocamentos o 6 de xullo de 1467. O sea, que os irmandiños tiñan na corte a complicidade
de determinados funcionarios reais que eran tan radicais como eles. É o caso tamén de gobernador Acuña, radicais no sentido de anti de oposición aos señores feudais. Logo, o cronista Palencia di que Fernando Acuña ayudou aos gallegos para acabar con el desenfreno e temeraria osadía de los magnates gallegos, convenía la ausencia de aquel territorio de todas las personas acomodadas, mientras el adalid Acuña quebrantaba la cerviz de los soberbios y castigaba a los culpados. Tiñan a mesma linguaxe dos irmandiños e a mesma hostilidade aos señores feudais, e aquí xa se fala de algo que xa sabemos, que se levaron para a corte a nobreza levantisca galega, que perdera o consenso social en Galicia e tamén tiña a oposición do novo Estado que se estaba formando. Dice, convenía la ausencia de aquel territorio de todas las personas acomodadas. Claro, esto con aplauso popular, como se puede comprender, de una sociedad que fixera una revolta tan importante que tuviera que soportar una reacción que viu chegar a Acuña, que además viu con muy pocas fuerzas militares, y en Santiago, en una xuntanza, lle dixeron onde iba con tan pouca xente, que xa tiñan o proxecto de volver a reconstruir unidades militares e irmandiñas para facer frente aos señores feudais que tanto molestaban as clases populares como ao Estado moderno nos seus inicios. Bueno, a alta nobreza galega foi para o exilio dourado, salvo Pardo de Cela, o grande enemigo dos irmandiños. A él lle derrocaron tamén a Frouxeira, que a reedificara, e como sabemos foi asusticiado por Acuña, Chinchilla, etc., o 3 de octubre de 1483, nun momento en que Pardo de Cela pues, tiñan contra él os vasalos, a Igrexa, as cidades de Viveiro e Ribadeu, e os enviados dos reis católicos, é dicir, porque era, como ve, non só moi representativo do sector máis belicoso e máis represivo da oligarquía nobiliar en Galicia tamén, senón era o que menos abolengo tiña, casou ben e era un pouco advenidizo na alta nobreza galega. De feito, casi non lle adica atención ninguna Vasco da Ponte no recuento das casas das casas antiguas de Galicia. En fin, estes segundos derrocamentos pois terminan en 1483, que tamén pois ten ese carácter simbólico por ser cando asustician a un nobre, a un dos nobres, pero probablemente no norte de Galicia o máis desprestigiado popularmente como malfeitor, cabaleiro malfeitor, que é o mariscal Pardo de Cela. Bueno, os segundos derrocamentos son moi distintos do primeiro, porque os dirixen no primeiro caso, en 1367, a xente elixe os seus dirixentes, tanto alcaldes como deputados para asuntas como capitáns irmandiños. Sin embargo, agora os que dirixen os exércitos antiseñoreais pois son nomeados por o Estado, etc. É moi distinto, pero o resultado é, para os que protagonizaron a revolta mandiña, é que agora estes viñan a darlle a razón a eles, que eles tiñan a razón. Por lo tanto, este segundo derrocamento deu o pulo definitivo a este sentimento de victoria que se manifesta pois anos despois no freito Tavera Fonseca. Bueno, rematando xa, en a media longa duración que pasa, por que triunfa unha revolta tan tremenda? Porque acaban co señores e co poder dos grandes señores en Galicia, coa base material da súa forza coactiva, que eran as fortalezas, os arruinan completamente e triunfan e non lles pasa nada. Bueno, porque teñen o vento da historia ao seu favor, e o tránsito do século XV ao século XVI, da Idade Media, Idade Moderna, do feudalismo medieval ao antigo réxime. A diferencia de
en el resto de la península ibérica, incluso Europa, en el Reino de Galicia, o inicio de ese tránsito de la Edad Media a la Edad Moderna, está en una revolta popular. No somos los únicos. 20 años después, los payeses, los campesinos que llamamos payeses de remesa en Cataluña, también logra una gran victoria, y en 1486, por eso digo 20 años después de la revolta de la victoria irmandiña, o rey Fernando, o mismo que fixo o documento de apoyo aos irmandiños galegos, etc., dicindo que estivera ben e que non había que pedirles danos pola fortaleza derrocada, pois fixeron na sentencia de Guadalupe todo un recorrido que liberou da subsupervivencia da servidume nas relacións sociais en Cataluña. Non por casualidade, Maquiavelo, no seu libro O Príncipe, pois pon ao rei Fernando de Aragón como un dos príncipes modernos que ele toma como exemplo. Por lo tanto, lograron os seus grandes objetivos. En dúas voltas, pero o lograron. Que un era a justiza, outro era poñer fin ao sistema das fortalezas, e poñer fin de todo ou en parte ao réxime feudal, e o fixeron en conivencia co novo Estado. A reivindicación irmandiña de justicia, paz e seguridade, que se pudiera andar tranquilamente por os camiños, que non sufrieran agrarios, que na súa maior parte iban contra a xente común, se veu satisfeita pola vía, para eles, inesperada, pero que a historia estaba sin escribir, non sabían o que iba a pasar, pola vía de que o Estado moderno, non só en Galicia, na Península Ibérica, en toda Europa, no tránsito do século XV ao século XVI, recupera as atribucións relativas á administración de justiza, de punto de vista policial e militar, e de punto de vista do cobro de impostos, que a monarquía trasladara no comenzo da Edade Media aos señores, a recupera ao final da Edade Media para sí, e lle quita atribución, este tipo de atribucións públicas estatais aos señores, de maneira que en 1480 o gobernador Acuña crea a Audiencia de Galicia, que xogará un papel moi importante en levar a reivindicación de xustiza a todos os lugares de Galicia a través dunha autoridade pública, porque hasta ese momento que había era que os señores eran suíce parte, porque eles administraban xustiza na súa jurisdicción, pero ao mesmo tempo a xente os acusaba de ser eles os malfeitores. Sabía que resolverlo de alguna maneira, e se resolve creando unha autoridade pública en Galicia, que é a Audiencia de Galicia, que é o que pacifica, e actúa máis ben dun xeito favorable aos que eran os vasalos e as clases populares. Por lo tanto, tamén é un pouco, pois, unha consecuencia en diferido do éxito irmandiño. Logo, outro éxito é a caída das fortalezas, non insisto máis, total, casi irreversible, e Galicia pasa entre a época medieval e a época moderna, a Galicia das fortalezas, a Galicia dos pazos, ¿no? Non insisto máis. Pero hai cambios moi importantes no ámbito social, no ámbito das relacións sociais. Primeiro, porque acaban con roubos, e os señores laicos, os señores das fortalezas, a oligarquía nobrial se enriquecía de unha maneira ilegal o seu patrimonio, non só a conta dos vasalos, a conta das cidades, a conta da igrexa, a conta do patrimonio real, etc. E todo iso se acaba, porque se crea unha autoridade pública importante en Galicia. Segundo, a Audiencia nos 30 anos que siguen, a 1480, fai unha revisión moi importante das rentas señoriais á baixa. E logo tamén hai moita conflictividade. Por exemplo, exemplo de conflictividade. Na época de Aponte, o primeiro tercio do século XVI, que era un criado dos Andrade, el di que os Andrades, naquel momento, Fernando Andrade, dicían que ahora non se dá sino el que quiere, se refire aos tributos feudais. O sea, ahora non se dá sino el que quiere, xa non teñen capacidade para obrigalos. Meu colega de Historia Moderna, Pejerto Saavedra,
xa indo a longa duración, contabilizou que no século XVIII os dereitos señoriales era o 1,7% da renta. O sea, rentas van a menos, as rentas que cobran os señores, e o gran cambio se produce, en fin, entre finais do século XV e principios do século XVI. Logo, que pasa? Acostumados a vivir sin señores durante 2 anos, que consiguen despois? Seguir vivindo sin señores? Bueno, eles, a quenes acusan sempre, son aos señores cabaleiros e prelados, os señores das fortalezas, a oligarquía nobiliaria, as grandes familias, e esos desaparecen como clase dirixente. Primeiro, porque perden todo o consenso en Galicia, como consecuencia da revolta irmandiña, e segundo, porque o Estado os leva ao exilio dorado na corta e os transforma nunha nobreza de servicio. Primeiro beneficiado é a Igrexa, entón volve a Igrexa ao centro do sistema señorial en Galicia, que sempre foi así, dende o orixe, dende que se forma o feudalismo en Galicia, digamos, os señores eclesiásticos constituían a parte principal do sistema señorial en Galicia, ata que despois da Guerra Trastámara, 1369, se produce unha ofensiva señorial que despois de quita boa parte dos seus ingresos, do seu patrimonio a Igrexa e nunha situación que acaba coa revolta irmandiña. Primeiro a Igrexa volve ao poder señorial, recupera con dificultad todo o seu patrimonio que estaba en mans dos laicos, dos señores laicos, e logo nun segundo momento será a fidalguía intermediaria quen acabe sustituindo a nobreza feudal xa ben avanzado o antigo réxime. Aparte de que nos non podíamos no horizonte histórico de finais do século XV pedirlle aos irmandiños que fixeran unha revolución como a Revolución Francesa 300 anos despois, que estirpara de raíz todo o réxime señorial. Eles se contentaron e estaban moi contentos de conseguir un cambio na clase dirixente. Sempre viron como, digamos, menos duro, digamos, o señorío eclesiástico que o señorío laico, e que se fixera moi violento coa nobreza trastámara no século XV. Por tanto, a sensación de vitoria está justificada. Todos os grupos e clases que participan na revolta e irmandiña gaña. Os campesiños, que é o máis importante, porque teñen a partir ese momento un acceso precoz á propiedade, a pequena propiedade a través do foro. O foro é un contrato moderno, pero que tiña moita antigüedade en Galicia desde o século XIII, gracias aos mosteiros. Por que digo que é un contrato medieval? Perdón, é unha forma de contrato medieval, pero moi moderno. Tiñan unhas cláusulas de vasalaxe na época medieval, pero ao mesmo tempo é bilateral. É dicir, o vasalo, o campesiño, recibe terra, ás veces casa, ás veces xunta de bois, e ten que pagar un cano anual. E iso é por moitos anos. Ese é o foro. E é moi distinto, por iso casi non hai moito menos conflictividade sobre o tema dos foros, e inquietan moito menos os irmandiños que as rentas de xurisdicionais, as rentas feudales no sentido máis literal. Por que? Porque por vivir no señorío de tal conde ou de tal marqués, etc., había que pagar unhas rendas en especie, en diñeiro ou en traballo personal que eran moi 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 fortes, sobre todo en época de crisis e sin crisis, ¿no? Porque poñían ás veces aos propios campesiños pois debaixo o umbral da supervivencia, ou que sea a loitosa, luctosa en castelán, a loitosa, por exemplo. Se morre o cabeza de familia, teñen que a mellor peza de gando darlle ao señor. O sea, co cual, digamos, a desgracia se duplica, pero eran tremendamente duras. A loita contra as rentas feudais, contra as rentas xurisdicionais. Liberado deso, queda o foro, e o foro lle permite ao campesiño pois producir un excedente e sentirse como máis libre e máis cómodo, e sobre todo acceder á propiedade, porque os foros, co tempo, pois acaban deixando, pero moi tardíamente, hasta o século
20 non pasa, deixando de pagar ese canon, pero ese canon comparado anual, comparado co que eran as rendas de feudais, pois era, desparecía pouca cosa. Os campesinos gañan, e gañan ademais o acceso a pequena propiedade. A burguesía urbana gaña porque tamén se beneficia da baixa, do descenso das rentas señoriais, se afrosa a dependencia que tiñan a maior parte das cidades galegas do señor eclesiástico correspondente, o bispo ou arzobispo, e ademais porque eles inician unha alianza con o novo Estado que, a diferencia de outros sectores sociais, sobre todo populares, a manteñen hasta o momento do preto da Vera Fonseca. De feito, cando as comunidades de Castela, que en Galicia non se estenderon, aunque houbo revoltas populares, non se estenderon porque a burguesía urbana non as apoyou, porque estaba moi ben co estado de moderno, nese caso xa con Carlos, con Carlos V, porque preferían pactar co Estado que ter que soportar os señores eclesiásticos, sobre todo o arzobispo de Santiago, que sempre foi, presionou moito sobre a cidade e as cidades da terra de Santiago en canto a tributos e outras servidumes, non? Bueno, a Igrexa Saudisen é a primeira beneficiada da victoria hermandiña, na súa maior parte apoyara a revolta, salvo Fonseca, que ao final se adaptou tamén ao que era a voluntad na base e tamén nos cabidos catedralicios de apoyar a revolta contra os señores laicos, etc. Pero, con todo, os señores eclesiásticos, sobre todo os bispos e o arzobispo, acaban indo como a gran nobreza para a corte e delegando na fidalguía ou administración dos foros. Conclusión, nesto insiste moito sempre Ramón Villares, que a fidalguía acaba sendo a nova clase dirixente e é un proceso lento que se dá entre o século XVI e o século XVII. Claro, entón imaginaos, pasar desos señores feudais no século XV tan violentos a Galicia dos Pazos, etc., pois, bueno, o cambio foi enorme. Ainda que despois, durante o antigo réximen, etc., naturalmente, hai outros problemas e hai outras historias, non? Eu creo que a revolta hermandiña foi unha verdadeira revolución social, non? No sentido de que alterou dunha maneira radical as relacións sociais, o sistema social. Virán despois 300 anos de baixa conflictividade social, tampouco estudiada a conflictividade na época moderna, pero vamos, comparada sobre todo coa baixa Idade Media, moito, moito menor. Por contra, o Estado que tamén lle serviu a consulto de Galicia, as clases populares, que é o Estado dos Reis Católicos, pois ao mesmo tempo supuso unha centralización do Estado que foi medrando hasta o decreto de Nova Planta de Felipe V no século XVIII, en presuízo de Galicia como nacionalidade, que era máis como nacionalidade que se forma durante a época medieval. Pero bueno, esa é outra historia. Eu prometín e coido que cumplín que adoptaría o punto de vista dos protagonistas e lle concedería esa centralidade para tamén sumarme a eso que eu estudiaba na tese de doutoramento, favorables ou contrarios, e decir que somos favorables porque así entrou Galicia na modernidade. Por lo menos a eles estaban moi contentos. A melloranos desde o punto de vista de unha filosofía da historia que nos podamos inventar ese día, non tanto, pero que conta os que sufre as injusticias e o que se libera delas, pois neste caso con abondo sacrificio. Mais nada, diz que cante un erro, non? Eu prefiro deciros aquí que cante o pardal irmandiño nesta xerodia primavera que temos. Moitas gracias. Ben, nos ceden o local hasta 9:30, entón temos para poucas palabras, se ven que intervir. Hola, buenas tardes. Bueno, yo...
Había oído fai tempos que os reis católicos foron os que derribaran as fortalezas en a vida eterna, que despois de ir a usted parece ser que non, que foron os irmandiños. Ou tamén participaron os reis católicos en eso. Bueno. Unha cosa que me chama a atención é que eran infantería, o sea, eran xente do campo e tal. Como derribaban se non había catapultas ou grandes mecanismos? Como derribaban unha fortaleza que se cabe de estaba no curuto dun monte ali con unhas murallas tremendas de pedra? O sea, como conseguían vencer e asediar unha fortaleza? Bueno, vamos a ver, expliquei que quenes derrocan as fortalezas no reino son os mandiños, algunhas se reedificaron, logo se enviaron os reis católicos, cos propios irmandiños, pois se volveron a botar abaixo, eso explicando. Logo, insisto moito no protagonismo popular na revolta, porque era moi mayoritario, pero non hai que esquecerse que aí participa a baixa nobleza, que aí participa a burguesía urbana, que aí participan os cabidos catedralicios, é dicir, que e as cidades participan inteiras, todas, e teñen recursos e medios. Como se derruban as fortalezas? Pois de dúas maneiras, aparecen dende enriba e dende embaixo. Ás veces, dende enriba era ir tirando as pedras, dende enriba cara embaixo, vale? E logo, dende embaixo é, pero hai que saber facelo, quitar determinadas pedras mestras, non? E cae esa parte da muralla. Entón, iso que mellor o podían facer son os canteiros. Entón, en algúns casos, simplemente a Irmandade contrata un mestre de cantería que cos canteiros o fai, os mesmos que as construen, moitas veces as derruban. Pero, noutros casos, discorría presa. Entón, hai feridos, porque hai que ter unha técnica para derrubar e unha testemunha do prete de la Fonseca conta de que sacaban os feridos coas pernas rotas con carros de bois, de que se apresuraban, non avisaban, tiraban dende arriba, estaban abaixo outros, etc. Nalgúns casos houve apresuramento, pero en general procuraban facelo como é debido. O que pasa que inda que houbera canteiros, naturalmente tiñan que axudar todos. O meu recordo que Juan Domínguez de Liñares convocou en Compostela para ir a derrubar a barreira, a fortaleza, e tuveron que ir todos. Xa estaban nas mans da Irmandade, non? Tuveron que ir todos, con canteiros que dirixiran as operacións, porque senón se pode facer para 4 ou 5 personas interminable. Canto se tarda en construir unha fortaleza? Anos, non? Entonces, de esa maneira, entón hubo apresuramento en algúns casos, en outros simplemente contrataron a quen o fixera. Non vos esquecer que a base institucional nas cidades da Irmandade eran os concellos, que tiñan, en fin, os seus recursos e as súas experiencias. Ben, a última. Ben, que bueno, outra cosa pequena. No, ten que ter cuidado. No, vale. Eu quería preguntar unha cousa. Ou máis ben dúas. Os delegos foron señores, logo pasan a condes, non sei cando. Perdón, os que? Os delemos, a nobleza. Ah, sí, lemoremos, sí. Sí. E este que citabas como a luz de Galicia, que era familiarmente de dona Juana de Castro, a de Cuello de Garza, ou a súa irmá Inés de Castro, era xa conde, e como se chamaba? Ou non era conde? Sí, sí. Bueno, Sí, perdón. A outra é, o movimento de rebelión contra os trabucos, o conde de Lemos, que houve na Pobla do Brollón, do Brollón Forte, que hoxe ese nome o leva un viño, que se chama así, Guímaro, en que momento se... Vamos a ver. O conde de Lemos do que estou falando era Pedro Álvarez Osorio, Viñados Osorio, que casara con unha Castro, é dicir, e Inés de Castro era da familia dos Castros, pero este é Pedro Álvarez Osorio. Logo, os Guímaros é unha revolta illada, eu non recordo a data, eu coido que é
creo que posterior a revolta, é unha revolta local. E é moi importante porque hai unha lenda tamén ao redor deso, non? E a pobra do Brollón foi moi conflictiva sempre. Participaría na revolta como todas as vilas e todas as comarcas de Galicia, pero eso é un conflito propio, local, específico, como aí houve tantos antes e despois da revolta irmandiña. Non para o nome do Brollón, pregunto, sempre me preguntei o nome que pude porque o Brollas ou a persona protestona tal. E o mellor nace aí a pobo do Brollón con esa protesta, non sei. Bueno, ao revés, a mellor. Ao revés, é que de Brollón nace o de Brolla, é máis probable. Bueno, pues con esto damos finalizada a palestra.